Que significa para ti o FEAL? O FEAL para min é un escenario importante na miña vida. Eu estudiei aquí o que era SB, empecé na escola de Freixeiro e con 8 ou 9 anos vim para o cole grande. Entón, o FEAL é un pouco o recordo da miña infancia, aquelas clases, as excursións, festivais, e sobre todo xente, amigos que fixen neste centro, nesa época e que hoxe seguen sendo grandes amigos. Por casualidades administrativas, pois 20 anos despois de marchar como alumna, voltei como profe, e bueno, foron moi emocionantes os primeiros días, entrar no edificio, darme conta das cousas que seguían igual, aquelas que cambiaran, e sobre todo o reencontro cos que foran os meus profesores, e que agora son compañeiros e cos que comparto profesión. E hoxe, no presente, no FEAL, pois son a veces unha mezcla de sensacións do que estou facendo, do que estou vivindo e tamén daquelas imaxes que quedan, de estar nunha clase e darme conta que naquel pupitre estaba sentada, ou darlle clase a fillos de antigos compañeiros, e, bueno, costumes simpáticas que se manteñen, como dos rapaces que antes de entrar nas clases ou no recreo dan vueltas ao centro falando das súas cousas como facíamos hai máis de 20 anos. Entón, o FEAL é un pouco o meu pasado, é o presente. Nesta nova etapa, pois tamén estou facendo grandes amigos e, bueno, síntome a gusto, entón probablemente o FEAL sexa, por lo menos, o meu futuro inmediato. Bueno, pois aquí levamos xa 32 anos, así que... Todos? Todos vivimos ao mesmo ano. Anda, casualidad. Los cuatro. No ano 80. Toda unha vida. 1980. Así que aquí estivemos ben. Pois como estamos a gusto non nos cambiamos, senón xa non estaríamos aquí. Exactamente. Ahora xa nos tocará xubirarnos aquí, xa non nos vale a pena ir a ningún sitio. Ben, temos moitos e bons recordos do FEAL. Sí, ademais disfrutamos de vos compañeiros, no plano profesional e no plano afectivo. Pois sí. Había unha unión grande. Son muchos años aquí, entonces son muchos alumnos los que pasaron por nuestras manos, aunque ahora ya nos los reconocemos. ¿Cómo? Ya tenemos los hijos. Ya tenemos hijos de alumnos. Sí, e profesores que veñen da La de León, que viñeron para aquí, xa non volveron. Sí, ya no volveron. Sí, también. Pero e xa aprenderon a falar galego tamén. El balance positivo. Positivo sobre el colegio, sobre los alumnos y sobre los compañeros. E xa temos compañeiros que foron alumnos nosos, compañeiros dentro do claustro. Claro, Mar, por exemplo, se foi alumna. Sí. Xa temos compañeiros dentro do claustro que foron alumnos nosos. Bueno, pois nada, nos ahora toca non xa acabar, os que quedades, continuade para arriba co FEAL. Eso, que haxa boa armonía e nada máis. Pois mira, para min o FEAL, aparte de ser o meu posto de traballo, significa moito. En principio, no tema personal, é formar parte dunha familia que me acolleu maravillosamente desde o primeiro momento, fai 21 anos que estou aquí, tanto por parte do profesorado como polos pais, polos nenos, non teño máis que agradecementos a todo o persoal. A miña etapa que fixen na APA tamén foi moi positiva, moi enriquecedora, sobre todo polo tema de que se fixeron cousas, e fixo un gran lavado de cara ao colexio, conforme a como estaba fai moitos anos, e en principio, pois, nada, agradecementos a todo o persoal. De feito, vou contar unha anécdota que fai uns 7 ou 8 anos tuve a posibilidade de cambiar, irme para non para outro centro, sino para outro posto de traballo, outro departamento dentro do Concello. Despois de pensarlo varios días, cheguei á conclusión de que non iba a cambiar, cousa que agora me alegro moito de non facelo, porque a verdade que me encontro aquí como na casa. Parabéns para todos. Para mí o FEAL é o meu cole. Aquí estudiei e agora estou traballando cos meus antigos profesores. O sea que é todo, para mí é todo. Bueno, foron uns anos esquecibles, en que me tiño que ir ao coer, vou botar a todo o mundo de menos, profesores tamén. O FEAL foi moi importante para nós porque pasamos moitos anos aquí, estiveron cheos de experiencias positivas e divertidas que sempre lembraremos.
Unha das cousas que máis lembraremos é o Lendá, porque pasamos tempo cos compañeiros e cos profesores, e foi unha experiencia nova para nós. Para min foi algo moi importante porque levo moitos anos aquí, desde que tiña 3 anos, fixen moitos amigos e vai me dar moita pena irme porque teño moitos recordos neste colexio. O real é o mellor. É moi guai. At last, my love has come along. My lonely days are over, and life is like a song. Up in clover, the night I looked at you, I found a dream that I could speak to, a dream that I could call my own. Found a thrill to press my cheek to, a thrill that I have never known. Whoa, yeah, yeah. You smiled, and then the spell was cast. And here we are in heaven, for you are mine at last. ¡Feliz Nadal 2012! Por casualidades administrativas, pois 20 anos despois de deixar o centro como alumna, volvín como profe. Voltei como profe. Vale. Non pasa nada, seguimos. Volví, perdón. Volví como profe e... Bueno, foron uns anos inesquecibles, moi divertidos, ainda que me tengo que ir... Falaste máis fácil. Pois foi moi importante porque pasamos moitos anos aquí bueno, que para mí foi moi importante porque levo moitos anos aquí, desde que tiña 3 anos me levo moitos amigos e moitas experiencias inolvidables vai me dar moita pena irme porque deixo moitos... Ui! A ver, que é para ti o FEAL? Eso lo digo. No. Tienes que decir qué es para ti FEAL, qué es para ti el colegio.
¿Cómo es el colegio para ti? Guay.